Os raposos son animais fascinantes que se poden atopar en todo o mundo. Son criaturas intelixentes e adaptables que aprenderon a prosperar en multitude de hábitats. Os raposos son carnívoros e comen unha gran variedade de presas, incluíndo roedores, coellos, aves e insectos. Tamén poden comer froitas e bagas. Son animais solitarios e territoriais e só se xuntan para parearse. Os raposos son animais nocturnos e pasan a maior parte do día durmindo nas súas tobas. Son sempre moi cautelosos e evitan o contacto humano. O raposo na cultura popular galega é unha figura recorrente, cargada de simbolismo e protagonista de numerosas historias e lendas. A súa imaxe sempre está asociada coa astucia e a travesura.